O Boletín Oficial da Provincia vende publicar a resolución da concesión das axudas do programa Pel Concellos que convoca a Deputación da Coruña. En total, beneficiaránse desta liña de subvencións que oscilan entre os 75.000 e os 19.000 euros 92 concellos da provincia. Serán un total de 3 millóns e medio de euros que permitirán crear 400 empregos. Na comarca do Barbanzo, o importe das axudas rolda o medio millón de euros, sendo Boiro e Ribeira os principais beneficiarios con 52.000 euros cada un. Ademais da prestación de servizos básicos, estas subvencións destinaránse á contratación de desempregados, primando aqueles colectivos con maiores dificultades para a inserción laboral. Así, os concellos deberán aplicar criterios sociais, priorizando a contratación de maiores de 45 anos, desempregados de longa duración, persoas con discapacidade igual ou superior ao 33% ou vítimas de violencia de xénero. Dentro destes colectivos, terán tamén especial consideración aquelas persoas que teñan rematado favorablemente programas de capacitación ou formación financiados polas administracións públicas. En paralelo a estas axudas, a Deputación ten tamén aberto o prazo de solicitudes do PEL PEMES, Emprendedores e Autónomos. A convocatoria dirixida a sufragar a contratación de persoal en pequenas e medianas empresas, os investimentos que melloren a competitividade dos pequenos negocios e as cotas de autónomos permanecerá aberta ata o 22 de febreiro.